Á espera da última decisión do Comité Clínico que deberá determinar o peche ou non do Concello polo incremento no número de contaxios, a última actualización do Sergas cifra en 33 o número de casos activos, 2 máis ca onte, cunha incidencia acumulada de 355 por 100.000 habitantes, a 14 días. Estamos ao inicio do que pode ser a cuarta ola, nos vamos a confiar na decisión do Comité Clínico e, por suposto, vamos a acatala. Consecuencias, pois, bueno, ese peche perimetral, tamén directamente sobre a hostelería, se chegamos ao risco máximo, porque terían que pechar, solamente podían servir a domicilio e comida para levar. Ante esta situación, o Concello segue aumentando as restriccións. As xa anunciadas estes días referidas ao peche das instalacións deportivas e parques infantís, así como tamén as dependencias da Casa da Cultura e da Mocidade, a Biblioteca Municipal, a Oficina de Turismo ou o Museo Valle Inclán, entre outros, ademais de potenciar o teletraballo do persoal municipal para evitar os contactos, hoxe dá un paso máis, anunciando a suspensión do mercadiño no seu lugar habitual. Manterase o 100% do sector da alimentación ao longo da Rúa Castelao, desprazando os postos do téxtil para a Praza Alcalde Segundo Durán, cunha participación do 50%. A instalación dos postos na Praza Alcalde Segundo Durán nos vai permitir facer un estricto control de vixiancia do acceso, no que se establecerá unha cabida máxima da plaza, será obligatoria a desinfección de mans antes de entrar no recinto, vixiaránse moi minuciosamente o control estricto das normas de prevención fronte a COVID, estableceránse un sentido único de circulación obligatorio para as persoas usuarias. Segundo o alcalde, non é algo definitivo. Segundo el, trátase dunha alternativa ao peche total do mercadiño, polo que non admitirá ningunha medida de presión por parte dos vendedores ambulantes contrarios a este traslado. Non vamos a consentir que pase o que aconteceu no mércores que decidimos tomar esta medida. Aquel comerciante que decida entrar na Praza Alcalde Segundo Durán co seu vehículo terá que facelo para montar o posto. Se non o fai, vai ser sancionado. Vai ser sancionado e vai ser desaloxado. Non entendemos que pode haber unha medida de protesta que podría ser legítima en outras circunstancias cando é algo voluntario e cando é algo alternativo ao peche.